tardes. Nos micrófonos e nos controles estamos agora alumnos e alumnas do Colexio Público de Cruz do Liño. Somos Raquel, Roberto, Belén, Julián, Lisi e Lisi, da emisora Radioactiva, e tomamos as rendas de Ponte nas Ondas para presentarvos a continuación a grabación que nos trae o Colexio Río Frío Vilar de Monariz. Eles preséntanos de Augas e Festeiros. Esperando que les haya gustado, reciban de todos los compañeros de este colegio. Río Frío de Vilar de Monariz, o seu programa de Augas e Festeiros. E cando xa son as 7:01 da tarde, temos que dar paso aos estudios centrais da nosa aula. Seguimos adiante nesta jornada. Marcel Stamfolder, Margot, Son as ondas. Agora toca nos turno a nós. Somos Raquel, Roberto, Belén, Julián, Lisi e Lisi. Vimos do Colexio Público de Cruz do Liño do Concello de O Porriño. Ali temos unha emisora solar, Radioactiva, que todos os días se emiten desde as 12:15 ás 2:30 da tarde. Se pasades por ali, podedes sintonizarnos no 102.8 da FM. Hoxe traemos a Ponte nas Ondas unha mostra de algúns programas emitidos estes días en Radioactiva. Escoitaredes as nosas sintonías grabadas polos grupos de Siniestro Total e Parlamentario Xira. unha enquisa realizada no patio do colexio. O programa Hai que Sono. Unha reportaxe sobre as cantinas de Budiño. É un programa sobre os xogos dos nosos avós. Esperamos que vos guste. A nós encántanos facelo. Chao. Sí.